de Gamilillas comeza o retorno da migración, porque emigrei sendo un crío e ao retornar recibín a herencia dos meus pais, algunhas viñas e tal, e aí foi onde surxiu un pouco o de querer montar unha bodega e dedicarme a isto, non? Despois de 30 anos fora, e foi cando ando buscando algo que se me adaptara ao meu proxecto e aos dos meus fillos, porque contando sempre con eles, senón xa non me metía nestes proxectos, non? Entón surgiu de que encontramos esta bodega, que estaba en ruínas, restaurámola. Entonces no 2002 empezamos a facer a primeira produción pequena para empezarnos a dar a conocer, e desde aquela seguimos avanzando, vamos crecendo pouco a pouco. Incorporaron os fillos fai uns 10 anos ou por aí, e radicalmente son eles quen levan isto. Eu xa estou jubilado, eu viño por aquí, axudo un pouco, pero pouca cousa, moitas veces máis técnico que que físico, non? E pouco máis hai que contar. A bodega de momento estamos en extensión de, como se dice, de desarrollo, de seguir crecendo. Estamos comprando máis terrenos, plantando viñas novas, en fin, todo o que estamos producindo é produción propia. Bueno, o significado é que naceu un aquí, sobre todo eu. Isto levalo na sangre de axudar ao pai, nas viñas. Aunque marches por o mundo adiante, sempre tens esa pequena cousa de cando volvas, seguir un pouco ca tradición da persona que estaba aí detrás miña, que era o meu pai, que tiña bastantes viñas, dedicabas bastante, non sei exactamente daquela como se cosechaba todo a granel, igual collía 20 ou 30 mil litros de viño ou máis, non sei exactamente, non podo. Entonces, eso foi o que nos, sobre todo de min, me animou a querer participar en isto de montar a bodega e dedicarme propio á produción de viño. O proceso foi bastante complexo, porque aquí a maior parte das viñas eran todas en copa, en ladeira, onde as tiña o meu pai, e era un pouco complexo, por exemplo, para traballalas, porque era todo moi manual, todo moi... Entonces, bueno, houve que levantar algunhas, adaptalas á maquinaria moderna, tractores e tal, para poder traballar, e dar sulfatos, o que era traballo de viña. Entonces, moitas levantáronse, outras quedaron, porque non queremos levantalas, pois son cepas moi vellas. Ese é o proxecto que hai no momento. Cando empezaríamos, eu que sei, con un par de hectáreas, sí, máis ou menos. Cas que heredei dos meus pais, e depois xa fomos comprando algo, e hoxe, claro, estamos xa un pouco máis avanzados. Pero tampouco queremos ir moito porque, como che digo, somos unha bodega familiar, non queremos tampouco pasarnos en produción, ni nada, queremos ter aquel tope de botellas e traballar con elas, intentar, polo menos, que a calidad sea boa, non? Non querer facer moita cantidad e baixar de calidad, senón nos exigimos máis a calidad que a produción. Entón, tampouco queremos avanzar moito e estar nese tope de produción que nos marcamos. Bueno, non, porque a bodega adaptouse, por exemplo, aquí nas viñas, xa te digo, o podemos, arrancámolo, plantámolo xa as medidas que nos entren as maquinarias, e poder traballar con maquinarias, tanto na terra como na vid, cousa de fitosanitarios, o que é traballar a terra con arados e cousas desas. Entonces, bueno, fomos adaptando bastante ben, quitado das que nos dixen antes, que nos quedan aí, que son
son viñas moi vellas, hai que traballar todo a mao, hai que dar o sulfato a mao, hai que, en fin, pero o que xe digo, como queremos a calidade e as son tepar vellas, non as queremos levantar, aunque nos dé moito máis traballo. Hombre, eu creo que os viñedos aquí en Valdeorras adáptanse moi ben o que é os climas que temos, entendes? É unha zona moi privilegiada porque temos un clima casi mediterráneo, as plagas que nos veñen aquí son moi pouquiñas, porque temos unhas temperaturas moi elevadas, entonces eu creo que aquí o que é a vid adaptouse ben xa, creo que da época romana ou cando foi que a trouxeron, están evolucionando moi ben, e as variedades que estamos agora, por exemplo, traballando, son variedades como o godello, a mencía e a garnacha, que é o que máis traballamos nos aquí, adáptasenos moi ben ao clima que temos aquí, aunque a climatología está nos fastidiando bastante os braos, que son moi calurosos, por o clima que temos, pero bueno, bien, de momento, eu personalmente non me podo queixar. Non me podo queixar porque, como che digo, as viñas témolas bastante en ladeira e é máis complexo porque a terra é máis seca, pero de todas formas, de momento, vai bastante ben. Sí, porque veñen bodegas foráneas da fora, que se asentaron aquí, e se asentan bodegas da fora, por exemplo, Ribera del Duero, de La Rioja, por aí, é porque algo se chama, senón non viñan. Nestes últimos anos notase máis porque se está traballando máis nela. Antes non se traballaba no turismo, agora estáse traballando máis. Traballase con packs de persoas que veñen a visitar bodegas, bueno, iso podese falar máis despois a miña filla, que é a que leva o tema no turismo, pero bien, está funcionando bastante bien, non nos podemos queixar. Non, a nosa intención non é medrar moito máis, é seguir co que temos e pouco máis chegar aí, se podemos, ás 70-80 mil botellas, e aí estancarnos e quedar aí, porque, como che digo, non queremos tampouco alargarnos moito, nin querer facer moito, senón manter unha calidad que nós podamos demostrar que podemos facela ca nosa propia uva, entonces esa é a nosa meta, non queremos ampliar moito máis.